Bos días, comezamos con este episodio de hoxe a lectura da tradución galega das regras do deporte do fútbol gaélico. O primeiro que hai que dicir é onde se atopan. As regras do fútbol gaélico atópanse na parte 2 da Guía Oficial 2022 da Asociación Atlética Gaélica, ou GAA. A parte 1 é de corte administrativo ou organizativo da propia GAA, polo tanto, collemos esta segunda parte, a parte 2 da guía oficial, e no seu índice xa imos ver que ten varios capítulos. Primeiro aparece o diagrama do terreo de xogo de fútbol gaélico e hurling, coas dimensións e as diversas liñas que se trazan nel. Despois temos dous capítulos de regras que son comuns tanto ao hurling como ao fútbol gaélico. Chámanse as regras de especificación ou regras de especificacións xerais, que son 4, e as regras de control, que son 6. Despois veñen outros dous capítulos exclusivos de cada deporte, é dicir, por unha banda, as regras de xogo exclusivas do hurling, que esas non as imos ler desta vez, e pola outra, as regras de xogo exclusivas do fútbol gaélico, que son 6, e estas si as imos ler nesta traducción galega. Por último, para pecharmos esta parte 2 da guía oficial, aparece un apartado de terminoloxía e un índice detallado. En resumo, para coñecer as normas do fútbol gaélico, deberemos estar ao tanto de 16 regras repartidas en 3 grupos. Cada episodio desta lectura relatará un grupo de normas. Se vos gusta este traballo, dadelle a like e suscribídevos tanto en YouTube como nos podcasts, segundo sexa o caso. Comezamos, sen máis demora, co primeiro grupo de regras, as 4 regras de especificacións xerais. Regras de especificacións. Regra 1. O terreo de xogo. O terreo de xogo debe ser rectangular e as súas dimensións serán as seguintes. Lonxitude 130 metros mínimo e 145 máximo. Ancho 80 metros mínimo e 90 metros máximo. Excepción, nas normativas locais, as dimensións poden reducirse en categorías sub-15 ou inferiores. A distancia de 13 metros, 20 metros, 45 metros en fútbol e 65 metros en hurling de cada liña de fondo, terán que marcarse liñas que cruzarán o campo en paralelo a esa liña de fondo. A intersección destas liñas e da liña de fondo coa liña de banda será marcada mediante bandeiras. A liña do medio do campo será marcada paralela ás liñas de fondo, debendo ter unha lonxitude mínima de 10 metros. As liñas fronteira ou liñas que delimitan o terreo de xogo forman parte deste. Todas as liñas do terreo de xogo deben ter un ancho de 90 milímetros máis menos 13 milímetros. Todas as liñas deben estar debuxadas en branco, con materiais de marcado axeitados. O espazo de anotación ou portería debe estar no centro de cada liña de fondo. Cada portería estará composta por 2 postes circulares na súa sección transversal que deberán ter unha altura non inferior a 7 metros dende o chan e estar separados entre sí 6,5 metros. O bordo interior da liña de fondo, o bordo que mira cara ao interior do terreo de xogo, debe ser tanxente á parte dianteira da base dos postes da portería, como se ve no debuxo que tedes no vídeo de YouTube. Un traveseiro debe estar unido aos postes cunha altura uniforme de 2,5 metros dende o chan. O traveseiro debe ter sección rectangular ou circular. Cando sexa rectangular, debe ter unha profundidade de 140 milímetros máis 10 milímetros e un ancho non inferior a 50 milímetros. Cando sexa circular, debe ter un diámetro uniforme de 125 milímetros
máis 5 milímetros. Poden alcanzar esos 10 ou 5 milímetros máis. As redes da portería terán que quedar prendidas de forma segura á parte traseira do traveseiro e á parte traseira de cada poste. A parte superior ou teito da rede deberá estar formada por un soporte metálico fixado á parte traseira dos postes, a unha distancia horizontal dende o traveseiro non inferior a 900 milímetros e coa mesma altura que o propio traveseiro. Excepción: nas normativas locais, as dimensións da portería poden reducirse en categorías sub-15 ou inferiores. Diante de cada portería deben debuxarse dous rectángulos das seguintes dimensións. A. Debe trazarse un rectángulo de 14 por 4,5 metros mediante dúas liñas perpendiculares á liña de fondo, de 4,5 metros de lonxitude, situadas a 3,75 metros do interior de cada poste. Os extremos destas liñas deben estar unidos por outra liña paralela á de fondo. B. Deberá debuxarse un segundo rectángulo de 19 por 13 metros mediante dúas liñas perpendiculares á liña de fondo, de 13 metros de lonxitude, situadas a 6,25 metros do interior de cada poste. Os extremos destas liñas deben estar unidos por outra liña paralela á de fondo. C. A liña de fondo, incluída a liña de gol, forma parte de cada rectángulo. As outras tres liñas pechan o seu rectángulo sen formaren parte del. Diante da liña de 20 metros e dende o punto central desta, deberá marcarse un semicírculo de 13 metros de raio. Terá que pintarse un punto a 11 metros do centro da liña de gol, dende o que se efectuarán os penaltis en fútbol gaélico. Zona de sustitucións. Debe marcarse unha zona de sustitucións que consistirá nunha parte da liña de banda que se estenda 5 metros a cada lado do medio do campo. Todos os xogadores sustitutos ou sustituídos, en sustitución definitiva ou temporal, deben entrar ou saír do terreo de xogo por esta zona co permiso previo do árbitro. Excepción: un xogador mancado pode deixar o campo polo punto das liñas fronteira máis achegado a él. Bandeiras. Todas as bandeiras empregadas nas liñas fronteira deben ter o seu tope superior suavemente redondeado. Regra 2. Os xogadores. Cada equipo estará formado por 15 xogadores. Excepción: un comité de condado pode reducir este número para partidos que non sexan do campeonato de condado. Segundo o disposto no seguinte punto 2.2. Esa tamén é unha excepción. Imos co punto 2.2. Un equipo pode comezar un partido con 13 xogadores. Os xogadores que cheguen tarde poden unirse ao partido durante unha pausa no xogo, mais deben informar ao árbitro antes de facelo. O partido xogarase o tempo completo correspondente. Sempre que un equipo presente 13 xogadores, incluindo entre eles os posibles xogadores expulsados ou retirados mancados, o resultado final permanecerá como resultado definitivo do partido. O número máximo de suplentes permitidos durante o tempo normal de partido será 5. Durante a prórroga serán permitidas un máximo de 3 sustitucións. Permítense sustitucións temporais tanto no tempo normal de xogo como na prórroga, segundo o establecido na regra 1.5b. Regras de control, lesións, sangue ou sospeita de lesión cefálica. Non se permite a sustitución dun xogador expulsado, excepción, segundo o permitido pola regla 2.5d, regras de especificacións xerais. Unha sustitución só se pode levar a cabo durante unha interrupción do xogo, despois de que o xogador lle entregue unha nota co troco ao árbitro ou, no caso de partidos sénior entre condados, o árbitro de banda. Isto tamén se aplica ás sustitucións temporais permitidas segundo a regra 1.5b, regras de control, lesións, sangue ou sospeita de lesión cefálica. Considérase interrupción do xogo calquera parada do partido tras anotación, fora de fondo, sinalización de tiro libre e fora de banda,
ou cando o árbitro detivese o xogo para a atención médica dun lesionado. En partidos entre condados, todas as sustitucións, temporais ou non, deberán realizarse entre xogadores incluídos na lista oficial facilitada ao árbitro. En partidos do campeonato sénior entre condados, todas as sustitucións, temporais ou non, deberán cumprir a regra 6.36 da parte 1 da guía oficial. Lista de xogadores. 2.4. Antes de cada partido oficial, o árbitro recibirá unha lista de xogadores duplicada e en irlandés, agas no establecido pola regla 1.7 da parte 1, con nomes cristiáns completos. Os primeiros 15 nomes da lista serán considerados titulares, agas que se indique claramente o contrario. Cando proceda unha prórroga, o árbitro deberá recibir ben unha nova lista cos 15 xogadores que comenzan esa prórroga ou ben unha lista indicando claramente os trocos feitos respecto ao equipo que rematou o tempo normal de partido. Esta lista pódese presentar nunha versión sinxela, mais no restante debe cumprir as condicións anteriormente sinaladas. En partidos entre condados, a lista de xogadores debe estar numerada do 1 ao 24 e indicar os clubs aos que pertencen os xogadores. Excepción: en partidos sénior entre condados, a lista de xogadores pode numerarse do 1 ao 26 como máximo. Todos os xogadores deben aparecer na lista facilitada ao árbitro antes do partido. Nas prórrogas, os xogadores tamén deben figurar na lista que se lle facilite ao árbitro antes do partido. Para partidos do campeonato sénior entre condados, é necesario seguir a regra 6.36 da parte 1 da guía oficial relativa ao rexistro do equipo lista de xogadores. 2.5. Os xogadores nas prórrogas. Poden comenzar a prórroga 15 xogadores calquera, excepcións, segundo o disposto nas liñas B e D máis abaixo. Tamén un xogador que reciba un cartón negro e sexa excluído durante 10 minutos e que leve apartado menos de 10 minutos durante o tempo normal. Debe ser un dos 15 xogadores para comenzar a prórroga, mais permanecerá excluído durante a mesma o tempo que lle falte. B. Nun partido entre condados, poden comenzar a prórroga 15 xogadores calquera da lista facilitada ao árbitro antes do partido, agás polo disposto no punto D máis adiante. C. O árbitro recibirá unha nova lista cos 15 xogadores que comezarán a prórroga ou unha nota que indique claramente os trocos feitos respecto ao equipo que rematou o tempo normal de partido. Esta lista ou nota pódese presentar nunha versión sinxela, mais, no restante, debe cumprir as condicións da regra 2.4, lista de xogadores. D. Un xogador expulsado por causa calquera no tempo normal non pode xogar a prórroga, mais pode ser sustituído por un compañeiro. E. Permítense as sustitucións temporais ou non durante a prórroga, segundo o establecido na regra 2.3, 2 e 3. Unha amoestación, cartón amarelo, durante o tempo normal non se terá en conta na prórroga. Regra 3. O tempo. Os equipos deben estar no terreo de xogo polo menos a hora especificada polo comité respectivo nos campeonatos sénior entre condados, finais da Liga Nacional, finais do campeonato interprovincial e finais de campeonato sénior de All Ireland, provincias e condados. Para o resto de partidos, deben estar no terreo de xogo polo menos 5 minutos antes da hora de inicio establecida. O tempo de xogo consistirá en 2 metades de 30 minutos cada unha, pero haberá que engadir máis tempo a cada metade en caso de atrasos accidentais ou intencionados. Todo isto recibirá o nome de tempo normal de xogo. Excepcións. En campeonato sénior entre condados, Liga Nacional, competicións adicionais e partidos de torneo, o tempo de xogo consistirá en 2 partes de 35 minutos cada unha. Nas normativas locais, o tempo de xogo pode reducirse para categorías sub-15 ou inferiores. Permitirase un descanso entre as 2 metades do partido, non superior a 10 minutos, tra lo cal os equipos cambiarán de lado no terreo de xogo. Excepción. En partidos sénior entre condados, o descanso será de 15 minutos como máximo. No caso de partidos nos que non se disputan puntos de liga e baixo as condicións da regra 3.5,
Un comité ao cargo diso decidirá antes do comezo da competición se haberá ou non en todas as roldas ou só nalgúnas específicas prórroga en caso de empate durante o tempo normal e se haberá ou non en todas as roldas ou só nalgúnas específicas algún procedemento en caso de empate tras prórroga para declarar o equipo gañador nese mesmo día. Un comité ao cargo diso, co acordo dos dous equipos implicados, pode tamén decidir antes da data dun determinado partido se haberá ou non prórroga en caso de empate durante o tempo normal dese partido e se haberá ou non algún procedemento en caso de empate tras prórroga para declarar o equipo gañador dese partido nese mesmo día. A prórroga será obrigatoria no caso de empate despois do tempo normal dun partido de repetición, segundo partido tras empate nunha primeira contenda. A prórroga constará de 2 partes de 10 minutos cada unha. As regras 3.5 e 3.6 proporcionan indicacións adicionais para determinar o gañador nos partidos que rematen en empate dalgunhas competicións específicas. O Consello Central aprobará un sistema para determinar o gañador dos partidos que rematen igualados despois da prórroga prevista na regra. Se non procede, repetición do partido. Este sistema chamarase gañador no mesmo día. As normas para o gañador no mesmo día serán decididas polo Consello Central. Quitando que o Comité de Dirección do Consello Central, a petición do oportuno Comité de Control da Competición, decida outra cousa, as eliminatorias de todas as competicións de hurling e fútbol gaélico entre condados, de todas as competicións provinciais e All Ireland entre clubs e os campeonatos de terceiro nivel, educación superior, terán que decidirse polo procedimento de gañador no mesmo día. Excepción, as finais All Ireland Senior de hurling de primeiro nivel e fútbol gaélico, tamén de primeiro nivel, poderán ter prórroga no seu primeiro partido, mais só poderán decidirse co gañador no mesmo día no caso de partido de repetición. Xogarase unha prórroga de 2 partes de 10 minutos no caso de rematar en empate un partido dunha competición por eliminatorias en categorías inferiores de club, ata a categoría minor incluída. Excepción, a prórroga non será obrigatoria no primeiro partido das finais do Campeonato de Condado en categoría minor. Cando se xogue unha prórroga, haberá un intervalo máximo de 10 minutos entre o final do tempo normal de xogo e o inicio da prórroga. O descanso entre as partes da prórroga non excederá de 5 minutos e os equipos non deben abandonar o terreo de xogo durante ese descanso. Despois do descanso da prórroga, os equipos cambiarán de lado no terreo de xogo. Regra 4. Equipamento. Os equipos de club deben vestir coas súas cores distintivas en competicións entre clubs. Cando exista similitude de cores, os equipos pasarán a empregar a súa cor ou cores alternativas rexistradas coa aprobación do Comité de Condado. Os equipos de condado deben vestir coas súas cores distintivas en competicións entre condados. Cando exista similitude de cores, os dous condados pasarán a empregar a súa cor ou cores alternativas rexistradas, ou outras cores autorizadas ou indicadas polo comité ao cargo. En todos os partidos, o porteiro vestirá unha camiseta que o distinga das cores do seu propio equipo e do equipo contrario. En todos os partidos e en todas as sesións de práctica de hurling será obrigatorio e responsabilidade individual de cada xogador o uso dun casco con protección facial que cumpra a norma IS 355 ou outra norma alternativa determinada pola Autoridade Nacional Irlandesa de Seguridade, NSAI. Estes cascos non deben ser modificados en ningún caso respecto do seu estado orixinal de fabricación. O árbitro non debe permitir o uso do casco nos partidos de fútbol gaélico. En todos os partidos e en todas as sesións de práctica de fútbol gaélico será obrigatorio e responsabilidade individual de cada xogador o uso de protector bucal. O diámetro do sliotar, a bola do hurling,
debe estar entre 69 e 72 milímetros, sen incluir o seu bordo de costura. O peso do esliótar debe estar entre 110 e 116 gramos. A altura do bordo de costura debe estar entre 1,8 milímetros e 2,6 milímetros. O ancho do bordo de costura debe estar entre 3,6 milímetros e 5,4 milímetros. O grosor da capa de coiro, curtido ou sintético, debe estar entre 1,8 e 2,7 milímetros e non debe estar laminada cun revestimento maior de 0,15 milímetros. Os esliótars só recibirán aprobación para o seu uso se seguen os estándares e probas establecidas polo Consello Central. Os esliótars aprobados para partidos, tanto en Go Games como en xuvenís, Super Games ou en adultos, deben portar o símbolo de aprobación da GAA. Faránse probas anuais nun centro independente homologado para garantir que os esliótars continúan a cumprir as normas establecidas polo Consello Central. O Consello Central poderá decidir que calquera empresa autorizada para fabricar ou suministrar esliótars para os partidos oficiais empregue un único núcleo determinado. Tamén pode aprobar o uso de chips intelixentes coa finalidade de autenticar o esliótar en partidos oficiais específicos. O balón de fútbol gaélico non pesará menos de 480 gramos, nin máis de 500 gramos, e terá unha circunferencia non inferior a 68 centímetros nin superior a 70 centímetros. Excepción: un comité de condado pode reducir as dimensións establecidas nos epígrafes previos para categorías sub-15 ou inferiores dentro da súa competencia. Os balóns serán aprobados para o seu uso se seguen os estándares e probas establecidas polo Consello Central. Os esliótars e os balóns deben cumprir por completo a normativa de equipamento e indumentaria de xogo segundo ratificado periódicamente polo Consello Central. A pala do Harley, o pau de Harling, non excederá os 13 centímetros no seu punto máis ancho. En categorías inferiores de Harling, ata sub-12 incluído, está prohibido o uso de bandas metálicas nos Harleys, a menos que sexan cubertas cun vendaxe ou cinta adhesiva. Nos saques de porta do fútbol gaélico pode empregarse un cono artificial ou tee que siga a norma aprobada polo Consello Central. Rematamos así, pois, estas regras de especificacións xerais comuns para o hurling e o fútbol gaélico e no seguinte capítulo continuaremos coas regras de control tamén comuns para estes dous deportes. Saúdos.